A presentación do proxecto piloto de dinamización social no medio rural a través dos colectivos asociativos da provincia de Lugo prevista para este mércores no telecentro de Chantada sufriu un cambio de horario por motivos de axenda de algún dos asistentes. A convocatoria terá lugar ás 8 da tarde, media hora antes do anunciado onte, e dende a entidade promotora xa notificaron este cambio a todas as asociacións e colectivos convidados. Tratase dun lugar para a confluencia de todos os colectivos de tipo social, cultural, veciñal, deportivo ou mesmo calquera cidadán a título particular. O proxecto será desenvolvido na parte técnica nos vindeiros meses polo equipo de Deloga SC e está impulsado pola Vicepresidencia Primeira da Deputación de Lugo. O obxectivo principal é o desenvolvemento local dun xeito sustentable e dun xeito novidoso.